Juan Lamas, son artesán xeoieiro e estou aquí en Silvereira. Silvereira é un taller artesanal que combina a tecnoloxía tamén nos procesos productivos e de deseño, e o que facemos basicamente son xoias, da que facemos outro tipo de pezas como trofeos, pero facemos xoiería en madeira, que nos conoce a xente por o noso traballo con prata e madeira. Eu empecei na artesanía pois vindo de traballar nunha tenda. Bueno, eran varias tendas de artesanía de aquí de Galicia, de Santiago, moi coñecidas, Ambo e Mailó. Estuve 7 anos traballando aí e, bueno, foi a miña primeira vinculación ata que fixen un curso de xoiería que impartía Ricardo Rivas, con Eloi Gesto como presidente da Asociación de Ourives de aquí de Compostela. Ese curso foi o que me dou entrada a montar o meu obradoiro. Bueno, pois o proceso de creación sempre empeza polo deseño, non? Moitas veces cun debuxo feito a man, que ímos pouco a pouco traballando tamén no ordenador, ata que empezamos a facer probas co corte ca cortadora de láser na madeira. Pero, bueno, realmente a peza en sí empeza no traballo no taller de outro artesán, no obradoiro de José Ferradáns, que é o que nos prepara a madeira. Bueno, ali é onde vamos de vez en cando ao seu obradoiro, a escoller os colores, a mirar os grosores, os tipos de madeira. É a que nos prepara a madeira, e cando nós temos os deseños xa perfectamente perfilados e probados, é cando empeza o proceso de grabado e corte da madeira. E despois a limpeza, o quitarlle todos os restos que hai, o montaxe, a preparación das fornituras en prata, hasta que a peza queda xa acartonada, embolsada e preparada para a venta. Home, agora mesmo, casi despois de estes 25 anos que levamos, o tema das feiras a min é o que hoxe en día casi máis me satisface por ese contacto ca xente, ese agradecemento que recibes da xente, porque a verdad que é moi satisfactorio cando ves que a xente gosta tanto o teu traballo. Entón, agora mesmo o tema das feiras, estar nunha feira e falar ca xente gustame moito. Home, estar dentro da artesanía de Galicia, pois está claro que son día os artesáns galegos, non digo que sea imprescindible, pero penso sí que nos aporta moitísimo en canto a axudas, a xestión, a poder participar en eventos que se organizan, e sobre todo, porque a marca Artesanía de Galicia xa a nivel nacional e incluso internacional xa ten un recoñecemento moi grande.